Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información hoxe, mércores día 16, día do Carmen, da Virxen do Carmen. Imos hoxe a falarlles, insistimos na radio e televisión de Cerceda, pois de festas. Hoxe hai festa na parroquia de Rodís, na honra Virxen do Carmen. Deso falaremos, como tamén da que haberá a fin de semana, tamén sobre a Virxen do Carmen na parroquia de Cerceda. Lembramos as actividades culturais e deportivas e de informática que se poden anotar vostedes, da renovación do DNI que se pode facer en Cerceda o próximo día 30 e tamén de un curso, as xornadas de formación para coidar e coidarse, para coidadoras, que organiza a Mancomunidade e que vai a ser tamén en Cerceda. Falaremos de axudas á natalidade, da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo, tamén da ITV de maquinaria agrícola que estará aquí en Cerceda, en concreto na Silva, a partir da próxima semana. Falaremos da exposición que hai no viveiro de empresas de Cerceda, no Acevedo, das viaxes do Inserso que tamén abriron xa e do programa de benestar en balnearios que tamén abriron e están a piques de pechar. Lembramos esas axudas para mulleres emprendedoras e empresarias que convoca a Xunta. Nos deportes recordaremos que en Cerceda hai un equipo de billarda e que 4 dos seus componentes van coa selección do Grupo Norte este sábado. Por último, o tempo, as previsións para mañán son de que teremos un pequeno cambio de tempo. Haberá máis nubes e lixeira baixada de temperaturas. Pois comenzamos a crónica da xornada falándolles de festas, porque hoxe día do Carmen, da Virxen do Carmen, hai festa en Rodís. Durante esta tarde e noite hai festa en Rodís a todos aqueles que queiran disfrutar das festas do Carmen en Rodís. A unha, nos que nos sigan o informativo do mediodía, pois lembren, están a tempo de disfrutar todo o que resta desta tarde e noite. A unha foi xa a misa na honra Virxen do Carmen. Nestes intres, insistimos, nos que nos sigan o informativo do mediodía, están a tempo para ir á sesión Vermú, donde está a Orquesta Magos. Tamén previamente actuou o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. Nestes intres xa na sesión Vermú estará a Orquesta Magos e tamén estará a Orquesta Magos na verbena desta noite, onde haberá tamén música local. Todo elo, lembren, en Rodís, no adro de Rodís, ao lado da iglesia, ali teñen a festa montada. A Asociación Cultural Carballo Jordo e o Clube de Fútbol Rodís, Fútbol Club, son os que se encargan de organizar as festas do Carmen en Rodís. Hoxe, lembren, en Rodís están a tempo aínda a disfrutar dela. E esta fin de semana que ven tamén son as festas do Carmen en Cerceda. Este venres, sábado e domingo se celebra no campo da Feira de Cerceda as festas do Carmen en Cerceda. A Comisión de Festas preparou o seguinte cartel. O venres xa comenzan pola mañán con dianas e alboradas a partir das 9. A unha hai misa solene na honra a Virxen de Fátima. Ás 2:30 da tarde do venres xa hai sesión Vermú e a partir das 11 verbena coa orquesta Furia Joven e disco móvil impacto co DJ Bermúdez. O sábado, este sábado que ven, de novo dianas alboradas ás 9 da mañán, a unha misa solemne na honra Virxen do Carmen e ás 2:30 sesión Vermú co dúo Reflejos. Ás 4, charanga os atrevidos fará un pasarrúas e ás 11 da noite do sábado verbena co orquesta Olympus e o dúo Reflejos e tamén DJ. O último día, o domingo que ven, día 20, hai dianas alboradas ás 9, hai a unha misa solene na honra ao Santísimo Sacramento, ás 2:30 sesión Vermú co dúo Alborada, pola tarde a partir das 4, xogos e hinchables de balde para nenos, e a partir das 11 do domingo verbena co grupo Alborada, e xa ás 12 da noite haberá tirada de fogos de artificio. Eso para as festas do Carmen. E xa rematando o mes, queda pendente tamén a festa do Cochiño, que vai a ser
o día 26 de xullo, sábado. Sábado 26 de xullo, no Acevedo, unha das festas máis multitudinarias das que acolle o Concello de Cerceda. Durante todo o día amenizará o recinto o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Tamén estarán Faíscas da Pontraga e a charanga Santa Compaña. A partir das 2 da tarde, degustación xa do cochiño, churrasco, polvo e produtos da cociña galega. O precio da ración é de 14 euros, hai venta anticipada ata o próximo día 22 de xullo no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. Dende as 9 da mañán ata as 9 da noite se poden retirar ali os tickets para o cochiño, churrasco, pulpo ou demais produtos da cociña galega. Tamén aqueles que queiran marcar a parcela ou solicitar a parcela ten que ser o xoves da semana que ven, día 24, a partir das 5 da tarde. En canto ao programa, pois hai hinchables gratis para nenos e nenas dende as 3:30 ata 7 e logo a partir das 10 terá lugar a actuación musical das orquestas Olympus e a orquesta La Misión. Ás 11 da noite hai tirada de fogos de artificio. Falamos das actividades culturais, deportivas e de informática. Poden inscribirse todos os interesados durante todo este mes de xullo. Lembramos as actividades que se ofertan. A actividade de baloncesto no pabellón municipal de Cerceda, a de judo no edificio do Museo do Moucho, ximnasia rítmica tamén no pabellón de Cerceda, patinaxe artístico tamén no pabellón de Cerceda e peque baile tamén no pabellón de Cerceda. As manualidades son no edificio do Centro Cívico e tamén na Silva, inglés no edificio do Centro Cívico e cociña infantil nese mismo lugar. En canto ao pádel infantil, nas pistas de pádel de Cerceda e ali tamén no complexo deportivo do Roxo estarán as escolas de fútbol. Para os adultos hai pilates no Moucho, tamén na Escola Unitaria da Silva, pilates, hai yoga no edificio do Museo do Moucho e costura na Escola Unitaria da Silva. Tamén hai zumba no pabellón municipal de Cerceda. E no centro cívico tamén son os cursos de informática para nenos e tamén informática para adultos de iniciación. Tamén hai na Silva. Para anotarse e inscribirse, poden facelo de xeito presencial no rexistro do Concello polas mañáns de 9 a 2 ou a través da sede electrónica calquera hora do día na página web www.cerceda.org. En canto á renovación do DNI, o vindeiro mércores 30 deste mes de xullo, mércores 30 de xullo, se pode renovar o DNI en Cerceda. Os axentes da Policía Nacional virán cunha unidade móvil para realizar este trámite. Tamén, se queren, para renovar o pasaporte. Decir que se pode pedir cita nas oficinas xerais do Concello ou na Policía Local, na planta baixa da Casa Consistorial. O cupo é de 40 plazas e no momento de reservar a cita tamén se lle informará dos documentos precisos e os precios da renovación. A Mancomunidade de Ordes organiza a terceira edición do programa Ter en Conta dirixido a mulleres coidadoras. As actividades son de balde, son gratuitas e as participantes poden elixir o horario e o lugar que máis lle conveña con independencia do seu concello de residencia, porque vai a ser en todos os concellos da Mancomunidade de Ordes e calquera que quera pode elixir o concello que máis lle conveña polas datas ou polo lugar. O programa, que está confinanciado pola Xunta de Galicia, pola Unión Europea, no marco do programa PS Galicia, será impartido por Andaina Pro Saúde Mental de Ordes e se entregará un certificado de asistencia ás persoas que así o soliciten. Falarase do autocoñecemento, da regulación emocional, da xestión do tempo, da relaxación e risoterapia. Vai dirixido a mulleres que estén sendo coidadoras para tamén elas se sepan cuidar. As sesións son en todos os concellos da Mancomunidade de Ordes. En Cerceda será o xoves 31 de xullo, tamén serán os 7, 21 e 28 de agosto e o 4 e 11 de setembro. Son pola mañán de 9:30 a 11:30 no Viveiro de Empresas de Cerceda
no Acevedo. Se queren ter máis información ou inscribirse, poden chamar ao teléfono 981 68 21 08, 981 68 21 08, ou por correo electrónico fin.mancomunidadeordes.gal. Por outra parte, o Concello de Cerceda ten convocadas as axudas a natalidade. Son unhas axudas ao fomento da natalidade e asentamento poboacional que o Concello de Cerceda otorga ao longo de todo o ano. En este caso, as axudas que se otorguen son de subvención directas. Son para aquelas persoas que tiveran un neno ou unha nena por nacemento, adopción ou acollemento dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Lembren que os cartos, a axuda que se dá é de 300 euros por fillo. O plazo de solicitudes, o plazo de presentación destas solicitudes rematará o 30 de novembro deste ano 2025. En este caso, lembren que teñen que ser nenos nacidos ou por acollemento ou por adopción dende o 30 de novembro do ano pasado ata o 31 de outubro deste ano. Tamén o Concello de Cerceda presta o servizo de recollida de residuos voluminosos porta a porta, aqueles que polo seu tamaño non se poden depositar nos colectores da rúa. A recollida realízase os últimos venres de cada mes. Este mes correspóndelle o venres 25, que é festivo, polo que se desplaza para o venres 1 de agosto. Venres 1 de agosto, polo tanto, nova recollida de voluminosos. Deberán depositalos o día anterior, antes das 7 da mañán, e para facer uso deste servicio deben de chamar os teléfonos da empresa concesionaria, o 981 69 30 72 ou o 616 167 131. Aí deben de deixar a información do lugar e da cantidade de luxo que van a depositar. De todos os xeitos, o Concello dispón de un punto limpo que está no Acevedo, no polígono industrial, onde poden depositar ali estes residuos voluminosos ou que polas súas características non poden ir nos colectores da rúa. Está aberto martes e xoves pola mañán de 9 a 2 e sábados pola mañán tamén de 9 a 2. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar en Cerceda. En concreto vai a estar na Silva, no campo da Feira das Nenas da Silva, do 24 ao 31 deste mes de xullo. Polas mañáns están de 9 a 1:30, polas tardes de 3:15 a 6. O primeiro día 24 e o último día 31 só estarán pola mañán. A cita previa poden acadala no teléfono 981 92 80 80 ou na páxina web www.cictv.com no apartado de cita previa. Falámosles agora de unha exposición que está no Viveiro de Empresas de Cerceda. A exposición de Anomar, de Ramona Pérez Bello, unha veciña da Laracha, está no Viveiro de Empresas de Cerceda, donde poden comprobar ali a súa arte, emoción e fantasía. Nesta exposición, lembren, vai toda a súa traxectoria artística en varias modalidades. É dicir, que se pode ver no Viveiro de Empresas de Cerceda dende as 9 da mañán ata as 9 da noite na segunda planta de luns a venres. Hai pintura, artesanía, escenas rústicas, anxos, bruxas e tamén motivos de Nadal. Isto será, lembren, esta exposición está de luns a venres de 9 da mañán a 9 da noite no Viveiro de Empresas de Cerceda. Falámosles agora das viaxes do Inserso, porque está aberto o plazo para anotarse as viaxes do Inserso ata o 23 deste mes de xullo. A edición deste ano arranca no mes de outubro e se estenderá ata maio do ano que ven, do 2026. Está aberto o plazo para anotarse aquelas persoas que son pensionistas, os que cumplan os requisitos relacionados coa edade. Os que se inscriban por primeira vez teñen que rexistrarse previamente. Os restos, os que xa están rexistrados, recibirán nos seus domicilios a información. As viaxes do Inserso
Lembren, poden solicitalas en calquera axencia de viaxes que participe nas viaxes deste inserso. Tamén poden pedir axuda para tramitalas a través dos servicios sociais do Concello, pedindo cita no 981 68 60 68. Lembrar que hai varios tipos de viaxes, os precios varían segundo o destino, a duración e a estancia da modalidade, incluso tamén o transporte elexido. Hai escapadas dende 4 días por capitales de provincia ata estancias de 10 noites en hoteles de playa. Os precios, insistimos, oscilan entre os 130 euros e os 564. Tamén hai bonificacións especiais para as pensións máis baixas e resérvanse plazas para unha tarifa plana de 50 euros para quenes reciban pensións non contributivas. E tamén estamos nos últimos días para solicitar o programa de benestar en balnearios que convoca a Xunta de Galicia para os maiores. Estadías de 10 días en réximen de pensión completa e a escoller entre 15 balnearios de Galicia. Quendas dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro. Xa comenzaron as quendas ata o 31 de decembro, dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55, e o prazo de inscripción vai a rematar na xornada de hoxe. Hoxe sería o último día, durante todo o día poderían facelo a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. E recordamos tamén que a Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia convocou un novo programa de axudas, programa EMEGA de fomento de emprendemento femenino. Vai dirixido a mulleres emprendedoras que poden solicitar esta axuda ata o 14 de agosto. O programa EMEGA comprende axudas dirixidas a apoiar a posta en marcha, a mellora e activación de iniciativas empresariais constituídas por mulleres en Galicia. Tamén poden servir para favorecer a conciliación da vida personal, familiar e laboral. Hai 4 liñas que integran o programa. A liña Emerxe, con incentivos para a posta en marcha de novas empresas e a creación de emprego estable por conta propia e allea ata 22.000 euros. Outra liña é o programa Impulsa, para favorecer a reactivación e consolidación de proxectos empresariais ata 17.000 euros. A liña Innova, que impón o foco no apoio a iniciativas empresariais con carácter innovador con contido científico ou de base tecnolóxica, ata 42.000 euros. E a última liña Concilia é complementaria ás 3 anteriores para axudar tanto as mulleres promotoras como as traballadoras ao seu cargo na conciliación. Para solicitar este programa EMEGA, as mulleres emprendedoras deben liderar unha microempresa ou pequena empresa válidamente constituída en Galicia. Si queren ter máis información, poden acadala a través da web da Xunta ou a través do Concello na Oficina de Promoción e Emprego de Cerceda que dirixe Belén Viqueira. Na páxina deportiva, nos deportes, igual que na xornada de onte, falamosles de Villarda, porque en Cerceda dispoñemos de un clube de Villarda, os Cochiqueiros, que este sábado vai a levar 4 dos seus participantes, dos seus componentes do clube, a competir coa selección Galicia Norte. Este sábado, día 19, ás 5 da tarde se disputa na Coruña, no antigo campo de Leima, o campeonato de seleccións Norte e Sur de Galicia, con 4 representantes de Cerceda, do clube Os Cochiqueiros, pertencentes á Liga Atlántica de Villarda. Son Abel Regueiro, Verdillo, Viqueira e Irene. O campeonato pode verse pola TVG 2 a través da súa web en internet. Cochiqueiros da Villarda ten unha historia xa importante no Liga de Villarda no noroeste, incluso se proclamaron campeóns na temporada pasada. Lembren que é un clube que se fundou, que tivo momentos frouxos, pero na actualidade volveu a relanzarse con xogadores e xogadoras novas, equipo femenino, masculino e tamén de nenos.
En canto ao tempo, para mañán xoves, Galicia iremos perdendo progresivamente a influencia anticiclónica. Con esta situación, mañán agardamos brétemas costeiras e bancos de néboa en zonas do interior, que darán paso a ceus máis abertos canto máis ao sur de Galicia, máis nubes canto máis ao norte. Haberá a posibilidade de algún orballo canto máis ao norte, as temperaturas sufrirán un descenso, especialmente as máximas. Os ventos soprarán de norte e noroeste, frouxos en xeral, con refachos de moderados na costa da norte. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Irís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.